O Comité Clínico decretou o nivel máximo de restriccións de Noia e Lousame en Consunto. É un nivel medio-alto na Pobra do Caramiñal por todos son Outes e Muros. Todos estes concellos quedan pechados perimetralmente, se ven con distintas restriccións. Tamén hai cambios de cara á celebración de fin de ano. O Comité Clínico da Consellería de Sanidade que fai seguimento da evolución da COVID-19 en Galicia ven de acordar na súa reunión de onte pola tarde que os concellos de Noia e Lousame pasen ao nivel máximo de restriccións, formando un perímetro consunto. Así mesmo decidiu que os concellos de Muros, Outes, Por Todos Son e a Pobra do Caramiñal pasen ao nivel medio-alto de restriccións. Todas estas medidas publicaránse no Diario Oficial de Galicia deste martes e entrarán en vigor ás 12 do mércores. Estas medidas publicanse no Diario Oficial de Galicia de hoxe e entrarán en vigor esta noite ás 12. Onte, por mor desta situación, os concellos de Por Todos Son, Outes, Barro, Sinzo, Muros, A Pobra, Carral e Xoe. E, por outro lado, hai 7 concellos con restriccións máximas, os que onte se engadiron Noia, Lousame, Verín, Monterrei, Cualedro e Castrelo de Val. A situación epidemiolóxica continúa complicada nas comarcas de Barbanza e Muros, Noia. Segue o descenso de casos en Ribeira, con 91 casos activos. Tamén descenden en Boiro, onde hai 144 positivos, 6 menos que onte. Aumentan os casos en Rianxo, hai 55 positivos nesta localidade. 5 positivos foron detectados no cribado realizado no Hospital do Barbanza. Na Pobra hai 25 casos activos, un máis que no día anterior. Mantéñense os casos activos en Por Todos Son con 44 positivos. Descenden en Noia, 4 casos menos que onte. Hai 51 positivos neste concello. E medran en Muros, que conta con 30 casos activos, 6 máis que no día de onte. Tamén aumentan en Outes, que suma un caso activo máis ata situarse en 31. E medran en Lousame, ata situarse en 14 casos activos. Por Todos Son, é un dos concellos que contará con novas restriccións. Era esperado estas restriccións que nos puxeron hoxe, era esperado porque, bueno, estábamos subindo nos contagios a última semana moi por encima do control que nos quixéramos, non? E, bueno, onte falando coa consellería, pois nos trasladaron se preferíamos estar con Noia e con Lousame ou ir a un término máis suave, non? Como lle chaman a isto? Non me sale agora o nombre. Media alta, me parece que é. Media alta, non? Pois sí, decidimos ir en media alta. Para que? Para que esteamos confinados xa do Concello de Porto do Son. E, bueno, pois agora a veces somos capaces de baixar os contagios, que é o máis importante, non? Que pido que a población intente, na medida do posible, ter eses cuidados, agora que veñen estas fechas, este fin de ano, ter esas reunións familiares, ter moito cuidado e ser capaces de baixar os contagios, porque isto, se non participamos, se non colaboramos todos, moi complicado teremos. E, bueno, a situación é moi parecida en todos os concellos do Barbanza, e, bueno, pois aquí en Por Todos Son vamos a intentar, na medida do posible, pois colaborar coa consellería e todo o que nos trasladen para iso, ser capaz de baixar estes contagios e salir desta situación complicadísima, non? Esperemos tamén que agora, cando se empecen cas vacunas, pois intentar regularizar un pouco a situación, porque, bueno, pois isto non só afecta, que é o máis importante, a saúde da xente, pero a situación económica é complicada, non? Agora sabedes que con estas restriccións medio altas, pois a hostelería vai poder abrir hasta 6 da tarde, con aforo interior do 30% e nas terrazas un 50%. E, bueno, pois nada, vamos a esperar a ver que pasa nos próximos días. O día 4 creo que... Non, o próximo lunes vai haber unha reunión e o próximo día 4, pois, que é o día 4, vai a fazer outro análisis de como está a situación aquí en Porto do Son e a ver como van os acontecimientos. Ante a situación epidemiolóxica en Galicia, o Comité Clínico actualizou as medidas para fin de ano.
A principal novidade respecto das decisións adotadas no plan de Nadal refire os horarios dos locais da hostelería, que nos concellos que actualmente están en nivel máximo e medio alto poderán abrir unha hora máis, trasladándose o horario de peche das 5 ás 6. Segundo destacou García Comesaña, este horario quedará establecido tamén unha vez rematen as festas. No referido a 1 de xaneiro, os locais terán que retrasar a apertura ás 11 da mañá, volvendo o día 2 ao horario de apertura habitual. O conselleiro informou que entre as 00 do día 30 de decembro e as 23 horas do día 1 de xaneiro permitiráse a mobilidade de persoas con motivos de visitas familiares, incluso naqueles concellos que se atopan perimetrados. Volver a insistir na conveniencia de que as reunións sexan exclusivamente de unidades familiares. Volvemos a pedir e a recomendar aos galegos e as galegas que a cena de fin de ano o día seguinte sexa celebrado exclusivamente no ámbito dos convivintes. Esta é a nosa fundamental recomendación para seguir mantendo estes datos e creemos que a vista dos mesmos non podemos recomendar outra cousa que non sexa a prudencia e manter esas reunións exclusivamente familiares. Admitir e saber que no caso de que esas reunións non poderán limitarse exclusivamente ao eido familiar, pois que sigue sendo a nosa recomendación 2 unidades familiares máximo, con un número máximo de persoas que podan estar xuntas de 10, e que si fora de máis de 2 unidades familiares, ese número máximo de persoas que celebran esas festas sexa de 6. Repito, a principal recomendación é que sexa únicamente de convivintes. Respecto á mobilidade, vamos a manter, polo tanto, tamén a mesma recomendación, a mesma norma que plantexamos para as festas da semana anterior. É dicir, limitar esa mobilidade permitida para encontros familiares exclusivamente ao período que vai desde as 0 horas do día 30 ata as 23 horas do día 1. Nese período estará permitida a mobilidade exclusivamente para encontros familiares, máis alá, por suposto, do se ha permitido normalmente, que son os motivos de laborales, educativos ou sanitarios. Insisto, polo tanto, que vamos a seguir mantendo esa apertura da mobilidade, non en todo o período, como estaba inicialmente previsto, sino limitado únicamente das 0 horas do día 30 ás 23 horas do día 1. Asimesmo, manténse para a noite de fin de ano o mesmo horario que houbo xa na noite boa, ampliándose ata a 1:30 a mobilidade para poder retornar ao domicilio no lugar do horario máximo das 11 que rese nos restantes días.